Mari Carmen Liñades, coa comunicación a microtoponimia do Camiño, experiencia didáctica do CEIP Agro do Muíño de Ames, é a que vai facer a seguinte comunicación. É mestra de primaria, diploma de magisterio coa especialidade de lingua castelá e inglesa, licenciada en pedagogía coa especialidade de educación especial. Desde o ano 91 exerce como mestra e directora do CEIP de Nebra Porto Son do 2004-2012 e tamén do CEIP Agro do Muíño de Ames desde o curso 2017 ata a actualidade. É coordinadora do equipo de dinamización da lingua galega ao longo de varios anos. Coordinadora de equipo de actividades complementarias, titora e profesorado en práctica dos anos académicos e tamén titora de prácticas escolares da Universidade de Santiago. Ben, pois a súa conferencia, esta acabo de dicir, a microtoponimia do Camiño, experiencia didáctica do CEIP Agro do Muíño de Ames. Vale, gracias pola presentación. Bueno, gracias tamén por invitarme por estar aquí, vale. Claro, acabades de ver que pasan por aquí filólogos, historiadores, catedráticos, etc. Eu son unha mestra de primaria simplemente. Eu teño, teño o traballo máis bonito do mundo, vale, pero que non son especialista nisto. O mérito que podo ter aquí é levar todo isto á práctica das aulas, vale. Entón, bueno, o que vedes na pantalla, pois é o meu cole, vale. Bueno, nós e os directores e os profes sempre falamos do meu, sabes? Entón, iso é o meu cole, Agro do Muíño, que está iso en Ames, cerca de Bertaminas, a parroquia do Ortoño. Está encadrado aí neso que vedes aí, né? Aí, todos estes son chalés, este é o centro, vale? Por aí está. Vale, poño porque tamén despois estudiamos un pouco porque se chama o noso cole Agro do Muíño, tamén o explicamos aos nenos, entón, por iso parto daí, vale? Antes de comenzar o da toponimia en sí, vou vos un pouco explicar de onde parte a idea de eu facer todo isto cos nenos, vale? Sabedes que polo Concello de Ames pasan ahora tres camiños, hasta o ano pasado eran dous, vale? Pasa o camiño de Santiago Fisterra-Muxía, pasa o camiño portugués, e desde o ano pasado, desde o 15 de decembro de 2020, está recoñecido un terceiro camiño, que é o camiño da Ría Muros-Noia. Entón, nos desde a biblioteca sempre facemos un proxecto anual. Este ano iba a ser sobre o camiño, ou seja, o ano pasado iba a ser sobre o camiño Fisterra-Muxía. Entón, con esa idea, me dirixen ao Concello para pedirlle se tiñan libros, folletos e cousas así para levar para as aulas. Entón, nese momento, nunha conversación informal co concelleiro de turismo, díxome que estaban traballando nun novo camiño, que era este, o camiño da Ría Muros-Noia, desde hai uns anos, entón, se me interesaba, traballar sobre ele. Vale. Entón, como no centro sempre participamos, ou nestes últimos anos participamos nos plan proxecto da Consellería, un deles era Mirando polo Camiño, entón dixe, bueno, entón vamos plantexar facer eu isto co meu alumnado do Camiño da Ría Muros-Noia. Entón, bueno, vou a ver como podo plantexalo e tal, non? Ademais, ese camiño pasa a menos dun quilómetro do noso colexo, do CEIP Agro do Muíño. Entón, era unha oportunidade xenial para poder levar a cabo un traballo interesante cos nenos. Entón, efectivamente, presentei o proxecto, entón, aceptaron o plan proxecto. Entón, antes de chegar ao tema da toponimia, explico-vos un pouco porque antes traballamos o patrimonio artístico e natural, porque precisamente era unha forma que despois entendera mellor o tema da toponimia. Entón, primeiro empezamos traballando o patrimonio artístico e natural solo no tramo do camiño que pasa por Ames, do camiño da Ría Muros-Noia. Entra por Brión, e discurre preto do noso colexo, entón, estudiamos ese tramo,
En ese tramo está concentrado moito patrimonio artístico e natural e, por suposto, moitos términos da toponimia. Vale? Entón, nos solo nos centramos neso. Por que? Como eu alumna de cuarto de primaria. Vale? Este levámoslo a cabo todo o curso pasado, desde o mes de outubro hasta prácticamente xuño. Vale? Entón, é alumnado de cuarto de primaria. Vos pensade que isto todo está feito e dirixido para alumnado de cuarto de primaria. De acordo? Eu son, daba clase non dos grupos, pero fixen con os tres grupos que había. Outra cousa engadida do ano pasado son os protocolos. Vale? Entón, inicialmente, que claro, a mí gustaba moito traballar por equipos, por grupos, non se pudo facer. Entón, esa parte de investigación no terreno, digamos, que eu tiña pensado leválos, non se fixo, vale? Fixose despois no segundo trimestre, pero xa facendo o camiño, pero non ir a investigar cada parte que lle tocou a cada un. Entón, aí sí que as familias sí que colaboraron moito, tiveron que ir cos seus nenos a eses lugares determinados para, bueno, pues para estudiar a parte que lle tocou, que vos explico ahora un pouco como foi, vale? Bueno, o proxecto titulámolo Día a día facemos o camiño da ría, vale? Entón, primeiro, claro, que xa sabedes que en primaria, bueno, na parte educativa, está todo relacionado. É dicir, eu, por exemplo, dou un texto periodístico, explico as partes pois, un texto periodístico, como se traballa un texto periodístico, e logo despois poño en práctica cousas, non? Entón, primeiro había que investigar na hemeroteca de por que se foi, como se chegou á conclusión de que este era un camiño de Santiago, camiño da ría Muros-Noia, vale? Entón, investigamos na hemeroteca, teño que decirvos que en cuarto nos temos un ordenador para cada neno, vale, na aula, porque tiñamos os antigos avalares, entón, iso tamén nos permite por mergullarnos moito aí na web e tal, non? Entón, tivemos investigando como os concellos que están implicados, 9 concellos do Camiño da Ría Muros-Noia, como chegaron pois a ese estudo de que dese camiño existía, vale? Entón, formouse os amigos do camiño, que inicialmente eran uns poucos concellos, pero logo despois acabaron sendo os 9. Entón, foron aparecendo diferentes noticias, que non imos entrar agora, pero que cos nenos eu estuve vendo como se vai articulando todo isto. Vale? Entón, logo despois foi de inestimable axuda os expertos que traballaron na investigación ese camiño. Vale? Como vedes aí, foi Mario César Vila, foi un arqueólogo que tamén veu facer actividades con nós, Marcial Rodríguez, que é o arquitecto que tamén traballou no camiño. Non estivo urbanista, que é o outro terceiro experto. Logo, por suposto, para o experto en toponimia, Xosé Ramón López Bellón, que está aquí e que lle dou moitísimas gracias, é que o seu libro foi o meu libro de cabeceira durante moito tempo, xa sabía hasta incluso párrafos de memoria, e que, claro, eu fixen un pouco este tema da toponimia porque eu fun a presentación deste libro no Concello de Ames, vale? Entón, aí, pois, xurdiu unha idea de decir eu teño que levar isto ás aulas de alguna forma, vale? O traballo está feito porque eu non podo facer isto, que non son experta, pero sí o podo trasladar a aulas de forma didáctica e tal, non? Entón, iso foi o que fixen e partín prácticamente deste libro. A ver, traballamos con alguna cousinha máis, pero prácticamente o libro da toponimia de Ames de Xosé Ramón López Bollón, que tamén está aquí, que non contaba que estivera aquí. Entón, se me equivoco en algo, me corrija usted. Vale, entón, bueno, pois nada, bueno, ao final nos fixamos despois a ruta, claro, cos nenos toda, fixámoslo en dous tramos. Primeiro fixamos o tramo correspondente desde o Concello de Brión hasta preto do noso centro, hasta o Santo, e logo desde onde quedamos hasta Santiago xa, vale? Entón, claro, saí no periódico, que é unha cousa que lle gusta moito aos nenos, iso de sair no periódico, vale? Entón, bueno, vale, esta é a introducción. Bueno, incluso cando fixemos o camiño, diseñamos unhas camisetas para ir todos iguales, vale? Un diseño noso do centro, que o diseñaron os nenos, vamos, quero dicir, o tema das camisetas. Logo levámoslos a que nos imprimiran aí, sí que coa colaboración do Concello, vale? Que foi o que nos pagou o tema das camisetas tamén. Vale, entón, nada, este é o que vos decía, a hemeroteca, onde vai aparecendo pois todo o percorrido que fixeron
todos os concellos, vale, para chegar a que se fora declarado ano pasado, en decembro, como outra ruta xacobea, pues, que é unha ruta marítima, unha variante do camiño inglés. Atracaban os barcos nos portos de Noia, nos portos de Muros, nos Seixo e máis en Noxón, vale? E desde aí, no Breixo, no, sí, pues, bueno, desde aí viñan peregrinando a Santiago, vale? Eso tamén estudiamos un pouco a historia de por que os investigadores chegaron a esa conclusión de que era un camiño eso, xacobeo, vale, que tampouco imos entrar neso, pero que tamén estivemos traballando un pouco eso, vale. Claro, tivemos que investigar o trazado do camiño do río Muros Noia hasta chegar desde o inicio hasta Santiago. Este é un mapa antigo, vale, pero nós estivemos traballando lógicamente en Google Maps, vale, que é unha cousa que lle encanta aos nenos de traballar no Google Maps. Entón fomos vendo pues, todo o trazado, donde nos centramos máis lógicamente no, despois no paso por Ames, vale, pero sí que vimos o trazado desde onde sale ata agora. Este é un pouco de yo a eles para comparar como era un mapa antigo, vale, de, pues eso, de 1762, onde xa viña o trazado, vale, e agora na actualidade, vale. Entón, empezamos estudiando o patrimonio natural e o patrimonio artístico dese tramo do camiño, vale. Entón, do patrimonio natural traballamos as carballeiras, porque logo temos topónimos, por exemplo, Carballido, que salen daí, vale. Traballamos o río Sar, porque é o río que pasa por Bertamiráns, tiñamos que estudialo, e logo a beira do río Sar están as Brañas de Devesa, que están pretiño do noso colexio, vale. E todo está relacionado moito ca auga, vale, porque hai moitos topónimos efectivamente relacionados ca auga, precisamente polo enclave tamén donde están, vale. Logo tamén, bueno, falamos un pouco da Rede Natura 2000, porque o río Sar pertenece á Rede Natura 2000, e estuemos bueno, pues, tamén comentando eso. Ben, entón, bueno, estes son diferentes. Fomos ca técnica do Concello Patricia, vale, que nos explicou todo o que é unha braña, vale, o que é unha devesa, bueno, pues, toda esa parte que tamén nos interesaba para o tema da toponimia. Estes son traballos dos nenos, vale, despois hai máis aí para traballar, para enseñar. Aquí siguen estando eso. Fixadevos que están, levámonos os tres grupos, pero están por grupos burbulla, vale? Traballamos sempre en grupo burbulla. Como no protocolo se decía que se podían facer actividades ao aire libre, pois nos aproveitamos a circunstancia e fixemos efectivamente moitas actividades ao aire libre, porque fomos investigar pois moitos destas partes, non? Ben, bueno, é eso, son traballos dos nenos. Desto da Carballeira, vale? Bueno, aí está na Carballeira. Sempre, bueno, sempre mezclamos un pouco o aspecto lúdico, didáctico e tal, non? E logo, eso, patrimonio artístico, vale? No patrimonio artístico, pois eso, hai, por exemplo, petos de ánimas, así, pois, moi curiosos ademais, vale? Temos tamén o peto de ánimas de Maguxe. Por exemplo, Lapido, o camiño pasa pola parte de arriba de Lapido. A mí interesaba estudiar esta aldea porque ten concentrados os lavaderos, muiños, unha capela, un cruceiro, vale, os lavadoiros, unha ponte, incluso o lavadoiro, ten o lavadoiro antigo de sempre de lavar a man as mulleres no río, e o lavadoiro máis moderno, vale. Son as capelas, siguen sendo traballos dos nenos, podían facelos a man, podían facelos con ordenador, como quixeran, vale? Teño por aí os traballos deles. Pombais tamén temos, bueno, que hai o patrimonio artístico de Ames, impresionante, non só collemos, xa digo, ese cacho do camiño, vale? Pero despois, outras veces estudiamos, por exemplo, os pazos todos que tamén hai. Aí temos o cruceiro da Cantalarrana, aí temos outro topónimo, pois eso, moi curioso para eles, a capela da Mercé, co cruceiro. E, bueno, xa digo, isto son todas as visitas que fomos facendo cos nenos, vale? Isto no lavadoiro. A ver, un pouco, tamén
Eu teño un pouco a obsesión de que os nenos deben coñecer o lugar onde viven. Vale? Eu penso que se coñecen o lugar onde viven, que pon unha posta en valor. O sea, que é a forma de poñer en posta en valor todo iso. Vale? E, ademais, tamén é unha forma de crear unha identidade propia e de pertenza a un sitio, a un lugar. Entón, pois sempre me preocupa, nos sitios onde estou, onde fundando clase, pois que coñezan o seu entorno. Vale, daí pois tamén a preocupación esta de facer este tipo de cousas, vale? Aí temos a casa onde viviu Rosalía tamén, que temos pretiño do cole, vale? A casa da Tarroeira, que tamén hai o traballo feito dos nenos, e onde naciu o Seminario de Estudos Galegos tamén, bueno, que ten a placa na entrada do muro. Ora non ten nada que ver pois con Rosalía, pero si sí, aí foi onde viviu Rosalía, aí. Vale, entón, eso, para facer estudo de campo, fomos eso con un experto, neste caso era Mario César Vila, o arqueólogo, que nos levou a ver, por exemplo, o castelo da Rochaforte, vale, xa pretiño de Santiago, onde lle explicou aos nenos, bueno, pois as guerras que había, onde vivía, que vivía o arcebispo e todo eso, vale, que, bueno, pois, encantados, vedes que siguen estando por grupos burbulla, aí... porque eso, bueno, foi unha sesión. Fomos ver os petróglifos, en Ames hai moitos petróglifos, vale? Este concretamente é o de Monte Castelo, pero hai varios. E logo fomos ver as Torres de Altamira tamén, que inda que pertencen ao Concello de Brión, pois tamén están moi ligados, claro, a todo o territorio de Ames tamén, vale? Que aí despois era outra historia que é importante, bueno, moi bonita, verdad? Entón, fomos ver esas tres cousas con Mario César, vale? E logo despois tamén veu o arquitecto Marcial Rodríguez, que tamén colaborou nesta investigación do Camiño da Ría Muros Noia, que fixemos con el tamén o primeiro tramo do camiño, desde o límite con Brión hasta pretiño do noso centro. Iso foi o primeiro traxecto que fixemos. Vale? Entón aí xa íbamos vendo pois parte do patrimonio, porque previamente a cada neno douselle unha parte do patrimonio que tiñen que investigar, vale? Entón, pois, un tocoulle un cruceiro, outro tocoulle unha capela, outro tocoulle, pois, un lavadoiro, e logo despois os propios nenos tiñen que facer de guías turísticos, vale? Según íbamos pasando por esas zonas, vale? Daqueles, o que explicaba ao resto dos compañeiros, pensada que había tres clases, co cual había tres nenos que fixeron, pois, por exemplo, o estudo do cruceiro de Cantalarrana, que é este. Entón, os tres nenos eran os encargados de explicarlle ao resto da clase pois que era aquelo, bueno, pois todo o que estudiaran no seu momento. Previamente xa os puxeran na clase, vale? Eu traballo moito o tema oral, vale, para que se expresen en galego, sobre todo, porque o problema, a dificultade gorda que temos é o galego. Non sei se viches tamén o estudio último que se fixo, vale, sobre o estudio galego en Ames. O primeiro estudio que se fixo foi exclusivamente do noso centro, no curso da 17-18, vale. Xa saliu uns datos preocupantes e ora, pois, moito peor, ou, bueno, moito peor, nesa mesma liña, vale. Entón, eu pratico con eles moito tema oral, entón, previamente xa os puxeron na clase, despois aquí tiñan que xa os puñelo para todos, vale. Eso, foron facendo, repito, de guía turísticos. Este Marcial, primeiro explicándolle un pouco aos nenos antes de salir, vale? Tamén poñéndolle imaxes moi interesantes do que era, por exemplo, Bertamiráns, pois a finais dos 60, principios dos 70, vale? Que eran moi poucas casas, todo eran, claro, hortas, leiras e todo eso, ata a actualidade, con edificios de tres plantas, que, por exemplo, hai unha parte do camiño que xa non se pode facer porque está ocupada con edificacións. Entón, explico yo iso, bueno, pues, para que sean conscientes, bueno, do que pode ir sufrindo os cambios un sitio. Vale. Logo, bueno, eso, bueno, para facer o camiño de Santiago, tanto o primeiro tramo como o segundo, tivemos que contar con Protección Civil, porque hai partes do camiño que non teñen beiras rúas nin nada, entón era perigoso para os nenos. Entón, bueno, pues xemos ao Concello, o Concello fixo despliegue todo de Protección Civil nas dúas veces que fomos. Vale, a verdade é que foi unha axuda inestimable, porque, claro, supuxo moitísima máis seguridade. Foron bastantes persoas con dous coches marcándonos o camiño e, bueno, pois eso, fomos moito máis seguros nese sentido. Ben, bueno, chegamos a Santiago, que era o produto final, era chegar a Santiago.
que, ainda que vos parezca mentira, moitos nenos non tiveron nunca na catedral, ou seja, non viran a catedral, ainda que vos parezca mentira, vale? E logo, moito menos por dentro, que agora que está moi bonita, moi todo limpo e tal, claro, o altar maior brilla moitísimo, en todos, ai, canto ouro hai aquí, bueno, sabes que lle chama moita atención ese tipo de cousas, e claro, eso que me... Bueno, non sei, pareceme un pouco hasta preocupante nenos que viven a poucos quilómetros que nunca viran a catedral de verdade ali, vale? Entón, pois, efectivamente, iso foi o tramo final, iso despois recollido tamén pois, na páxina do Concello, que foran a Santiago e tal. Entón, cando xa tiñamos todo estudiado, patrimonio artístico, cultural e todo eso, foi cando entramos na toponimia. Entón, agora vou poñer outra cousinha, que é onde teño aí o da toponimia. A ver onde temos. Será un PDF. Vale. Entón, volvo a repetir que, o sea, para o traballo da toponimia, eu partín do libro de Xosé Ramón Boullón, vale? Para explicarlle estos nenos. Entón, bueno, vou poñer un pelín máis, non, non colle, non me colle. Vale, entón, o bueno, primeiro, lógicamente, que tivemos que enseñarlle foi o mapa de Ames, vale, para que coñeceran o mapa de Ames e despois se souberan tamén identificar dentro do mapa de Galicia, o que é o concello todo de Ames. Quedoulle moi fácil porque eu dixiñe que tiña como a cabeza dun can, vale, que era parecido á cabeza dun can, entón despois xa localizaban rapidamente no mapa de Galicia, vale. Logo, tuvemos que marcar, lóxicamente, por onde íamos, por cal era o noso trayecto que íbamos, vale? Porque, ainda que o concello ten 11 parroquias, este tramo só entran 3 parroquias, vale? Entrarían a unhas aldeas de Bugallido, moitas de Ortoño, e dividuído tamén entra algunha, vale? Entón, primeiro, claro, enseñeille cales eran as parroquias aos nenos, vale? Que, claro, xa digo, non teñen moita idea desto, vale? E logo fomos outra vez no Google Maps marcando desde a salida de Brión, que é o noso concello limítrofe, vale, hasta cruzar hacia Santiago, antes de entrar en Santiago, todos os puntos de todas as aldeas, digamos, vale, que íbamos pasar, e esa foi a toponimia que despois traballamos. Cada un, igual que fixemos no patrimonio artístico e cultural, cada un tocoulle nunha desas aldeas, vale, unha parte desa microtoponimia, que despois tamén tiñan que expoñar na clase. Entón, bueno, primeiro que foi, que paso que foi explicar aos nenos, claro, que é toponimia, que é un topónimo, que é o nomenclator de Galicia, vocabulario básico para poder desenvolvernos, vale? E realmente despois é sorprendente, bueno, pois todo o que aprendan. E logo terminoloxía como, claro, que é un fitotopónimo, que é un corónimo, antropónimo, antropotopónimo, un zootopónimo, etc. O sea, eso, vocabulario básico sobre a toponimia que les tiñan que despois manexar, vale? Claro, unha das cousas primeiras que fixamos foi Ames, é dicir, que significa Ames, e sobre todo xintilicio, porque agora xa non, pero antes hai anos chamabanlle os de Ames amienses, vale? Amienses son os do barrio de Amio de Santiago, non son os de Ames, non? Entón, foi o primeiro que tivemos que aprender, pois o xentilicio, tanto de Ames como da Maía, porque estamos no Val da Maía, vale? Entón, bueno, pois dende procede Ames, fomos un pouco de máis a menos, vale? Pois o Val da Maía, Ames, que significa Bertamirán e Milladoiro, que son as poblacións máis importantes do concello de Ames, vale? Entón, eso, tamén investigamos sobre eso. E logo despois a nosa parroquia, o noso colexo, Agro do Muño, está na parroquia de Ortoño, vale? Bertamirán, xa que se pense que a parroquia non é verdade, é unha aldea de Ortoño, vale? Entón, eso que é Ortoño, ten un outro diminutivo ortoñiño que ten, pois, outro lugar, vale? E logo iso temos xa fitotopónimos como Viduido, Bugallido, vale? Logo despois eles tamén nos resultou curioso porque algúns dos seus apelidos coinciden con algúns dos lugares destes. Entón tamén chamou moita atención que dicía, anda, mira o meu apelido, pois significa isto, outro, sabes? Tamén nos resultou, pois, moi curioso realmente o tema da toponimia, bueno, pois non para traballar
ten un potencial didáctico tremendísimo desde moitas áreas, porque claro, eu fixino enfocado desde a lingua galega, pero é que tamén participou a profe de Educación Física co tema de facer o camiño, participou, lóxicamente, naturais, sociais, matemáticas, é que ese é un algo multidisciplinar, lóxicamente, é un proxecto multidisciplinar. Entón, ten un potencial didáctico tremendísimo, vale, todo isto da toponimia. Logo, o topónimo canta la rana, que claro, o que máis gracia lle fixo dos nenos, vale? Logo xa, eso, pois, por exemplo, da condomiña, que despois xa podían entender perfectamente que está pertinho do cole, condominio, vende condominio, vale? Que significa un territorio compartido por un ou varios señores, e claro, temos ali das Torres de Altamira, o da familia Moscoso, que está relacionado con iso, por exemplo. Vale, entón, xa podían entender moito mellor porque previamente xa fixemos todo outro percorrido natural, patrimonial, artístico. Vale. Despois, bueno, claro, lugares claro, moito referidos á parte eclesiástica, vale, de o santo, as capelas, a igrexa de, os cruceiros, todo eso, vale, logo referidos aos patronímicos, vale, tamén de, bueno, nome de persoas, tamén, temos un lugar que se chama Instrumento, que eu cando vim para Ames, pois chamou moita atención este nome, ora xa sei por que é, vale. Eu son de Lapido, vale, está claro tamén onde ven Lapido, claro, moito se é iso pola xeografía, por onde están emplazados, polo terreno, todo eso, vale, que, bueno, que, lógicamente que eles non sabían nada disto, que ahora sí que controlamos de onde poden vir todos estes nomes, vale, Mourigade, pois Outeiro, bueno, que son veño de sitios diferentes, da eso, a igrexa, outro que se chama Moniña, que ven dun nome, vale, Framil Framán, tamén, veñen de nomes, e logo, iso, toda a parte relacionado co da auga, vale, do río Sar, as Brañas, incluído o noso colexio, que está situada nun sitio moi húmedo, por iso o patio sempre está moi mollado, é de erva, e moitas veces non podemos sair afora porque se encharca, entón, ora xa entendero. O propio nome de Agro do Muiño, vale, efectivamente era o agro, vale, donde se pues, sementaba, é o muiño, porque ainda sigue existindo ahora mismo, hai muiños, entón está todo relacionado. Que, entón, pois eso, que a nós ao mellor nos parecen evidentes, pero que eles, claro, que lle chaman atención, vale. Aí temos Carballido, por iso o tema das carballeiras, vale, entón, así, resumido, pois foi un pouco todo eso. O traballo que se fixo ao longo dun curso multidisciplinar, xa digo, ainda que o tema o leve eu, pero sí que colaboraron os demais profesores. E xa digo que ten un potencial tremendo o tema este de traballar, pois, eso, a toponimia, porque estás traballando, pois, claro, pois, a nivel de flora, a nivel de fauna, a tema de xeografía, pois, pues todo eso, vale. E nada máis, aquí remata a miña experiencia en Agro do Muiño relacionada con este tema, vale. Seguramente me quedan moitas cousas eso por contar, pero bueno, entendo que estamos un pouco fora da hora. E nada, eso, gracias por escoitarme.